Cinefilia é un proxecto que aúna os meus dous amores da toda a vida, que é o cine e, bueno, a pintura, a expresión artista, a expresión plástica. É unha forma moi cómoda de ver películas o fin de semana, e despois pola semana escoller os personaxes e retratalos un pouco. A ver, eu penso que máis que innovación en pintura, que eu considerome, a verdade é que me considero un aprendiz, eu son autodidacta basicamente, xa empecé a pintar hai moito tempo, como a ti sabes, e cousas moi diferentes a esta. Eu penso que un pouco o formato, non? Máis que a pintura en sí, porque xa che digo que considerome totalmente autodidacta e eu pintando aprendo todos os días. Pero eu penso que máis o formato, a idea de escoller esos personaxes que son frames de películas, que son personaxes que de alguna forma me impactaron moitos na miña niñez, que os levo arrastrando dende hai 30 anos igual, como Tarzán ou Superman. Pero bueno, eu penso que este é un arte popular, podese dicir pop, eu prefiro chamarlle con todas as letras que arte popular, que se entende, que se ve, e que, bueno, todos temos estos iconos metidos dentro, non? Dentro de nós. Vivimos con eles. O que me coñeza de calquera cousa que poda estar falando na vida, de sentimentos, de historias, sempre me lembro de alguna película para explicar alguna situación, algún sentimento. Ah, non te lembras esta peli e tal. Non sei, a mí o cine sempre vivín con el. Bueno, eu pinto con acrílico. Fago unha primeira base con papéis de periódico, encolados, fago unha imprimación para poder pintar o acrílico e ao final remato con un collage que, bueno, se o miras, bueno, con lupa ou se te acercas moito, trátase de un collage das carteleiras do cine que se está vendo hoxendía. Eses pequeniños que están aí, que son como portarretratos, os vendo a 50 euros. Logo estaría toda esta serie, que son de 25 por 25 centímetros, que están enmarcados como unha caixinha de madera, están a 150 euros. Ese xa un poquinho máis grande, xa color, a 350. E logo están as películas imposibles, que, bueno, teñen diferentes prezos, dependendo un pouco do formato. Estamos en Bomoble, deseño Bomoble, na Cidade Bella, a rúa Nuestra Señora del Rosario, número 11. Está entre as dúas escaleiras que suben de María Pita. Aí se encontra Bomoble. Estará un mes, hoxe día 8, pois ata o día 7 de maio, que me parece que é sábado, poderás ver esta expo. Para min isto é arte popular, arte para toda a familia, digamos.